Cheguei en globo, nenas e nenos, estaban todos. Cheguei de longe, cheguei aquí, mirei pra baixo, estabas ti. Este planeta es divertido, verse pago, algún amigo, como me gusta esta galaxia, todas esas cosas. Atope xente, mares e ríos, ribeiras, bosques e picheríos. Uns tiñan cornos, outros antenas, uns ian en patas, otros en elas, algunos cantaban por las mañanas, otros voaban coas súas as. Tamén había bechos maridos, grandes medias